outro chef, pero desta vez con Taqui. Moi boas, Taqui. A ver, que falábamos ao principio do programa, falábamos do churrasco, pero hoxe non imos facer churrasco, non? O churrasco, digamos, tradicional que facemos nos por aí, senón... De que xeito? Imos traballar o mesmo corte. O churrasco é a falda, o centro do costillar, este cachiño de aquí, non? Verdade? De terneira galega, esta carne que tanto nos gusta, esta mamou o leite, esta casa de sacrificio, xa que perfecta, terna segura. Iso xa se sabe, así só vendo isto. Non, xa polo sello, é suprema, esa é a característica que ten. O churrasquiño é cando cortan tiriñas, así, tiriñas é o que facemos a grella normalmente. Sí, sí. Pero aquí tamén somos moito de cazola, non? De cacerola, así que pensei, podemos facer un guiso, que che parece? Ai, por min perfecto, a mí non son de bodente, a mí ponme o que queiras. Como que queiras? Pois contoche como facemos. Sí. Troxo no feito porque senón non nos daba tempo, adiantámolo un poquinho. Facíme falta unha cazola grande. Pero ti explica igual, porque así tamén a xente na casa pode coller e apuntar. Collan papel e lápiz e apuntar o que nos dita aquí. Isto faise moi sencillo. Isto é facer un guisiño de toda a vida, pero así, capeza enteira, como a ves. Canto a carne, sempre mellor cociñala. Canto o cacho máis grande, mellor. Vale. Dourase nunha cacerola, boa con un poquinho de aceite e as verduriñas que temos aquí, as de toda a vida. Zanahoria, cebola, allo, un poquinho os aromas, pementa e tomillo. A ver, o tomillo quero ver eu este. Xa verás que ben ule. Como ule? Tomillo fresco, se tedes fresco, mellor, senón non pasa nada. Sí, non terás sorte a ti. No, pero miña nai ten un pequeno huequiño aí para as aromáticas estas cosas. E aproveitas. Home. Que faríamos en as nais. Home, aí están. Que máis, entón? E cebola, e allo e cenoura. Verduriñas de toda a vida. Dourase, botase as verduriñas, un poquinho viño tinto, un poquinho de caldo. Cúbrese con caldo, deixalo aí, hasta que guise. Máis ou menos unha horiña media. Sabes como se sabe cando está feito? Cando yo faz así con cuidado, espode sacar o hueso. Cando o hueso sal solo, mira, os osiños van por aquí, cando esto faz así, pum, pum, e o hueso xa sal solo. Pero ta aquí o beso chequetí, dalle moito a lingua, pero traballar non estás traballando nada. Porque xa tallo o traballo feito, muller. Pero algo terás que facer que che vexe eu aquí todas estas cousas. Contoche rápido para explicarche. Unha vez que guisamos, este cachiño queda algo así. Sacamos yo huesos, xa me queda simplemente a carne. A carne. Todo listo para roer. Corto uns lingotiños, así como estes, é isto que vamos traballar. Entón, nada, vamos lle dar aquí un pouquinho de aceite. E o que temos aí é a salsa. Cando faz un guiso, queda xa salsa, o líquido, non? Todo. Aquí ti tens restaurante actualmente? Non, eu dedícome ao mundo do catering. O sea, que é un pouco como que facedes vos festas gastronómicas, pero en privado, nas casas da xente. Sí? Pero a ver, contame un pouco iso. Entón, eu se quero facer unha festa na casa, quero unha comida así da boa, digo, vou chamar a Taqui. Por exemplo, facemos de todo, desde pequeniñas festas, de familia ou demais, cousas de empresa, hasta festas máis grandes como bodas nesta época no Brán. E tamén che piden o menú? Sí, claro, levámolo todo. O tema do catering é que ti non te tens que preocupar de nada. Nos tipos o sitio e nos poñemos todo demais. Camareiros, mesas, sillas, mantelería, máquinas, todo o que faga falta. E o día seguinte, ali, parece que non pasou nada. Ese servizo o dades en toda Galicia, fora de Galicia? En toda Galicia, en toda Galicia. E as veces hasta chegamos hasta Ponferrada, incluso hasta Asturias algunha vez. E durante todo o ano? Sí, durante todo o ano. O que pasa, as festas normalmente concéntrase no Brán, cando todo o mundo quere celebrar, non? Vale. Que llevas botar aí? Que vexo? Que é iso? Contoche, iso, pois, unha guarnición. Imos facer un pouco unhas ceboliñas. O sea, isto é moi sencillo, sencillo de todo. Temos, aquí estou dourando un poquinho a carne, vale? Vou lle dar un tostadinho, porque a carne gusta así, doradinha, non? Teño aquí unhas ceboliñas pequeniñas que cocín simplemente con un poquinho de caldo, un poquinho de manteiga. E un poquinho de tomillo tamén. Ese vai ser a guarnición. Imos douralas un pouquinho e botarlle un pouquinho de mel e queixo de cebreiro. Como ves? Todo moi galego. Queixo de cebreiro. Ai, aquí está. Ai, como me gustan a min o queixo de cebreiro. Porque así... É un dos meus favoritos. Sí? Sí. Sí, para desayunar así con unha tostadinha de pan quente. E isto que é mel? Mel. Mel de Galicia, como non. E vas de botar mel? Imos de botar mel as ceboliñas, para que queden así un pouquinho doces. É como botarlle o postre a comida. Non, moñe, pero un pouquinho. Porque o queixo do cebreiro con mel tamén é un postre. Tamén. Pero tampouco ten por que ser o postre, non? Podemoslo facer salgado, non? Veixo que é unha idea así tamén... Por que non? Innovadora, non? Bueno, tratase un pouco de... A carne así un pouquinho forte, un pouquinho grasa, e demais, un pouco para rebaixar. O queixo de cebreiro, un pouquinho ácido. Sí. Entón, pega, llevan así o toquiño doce, non?
E o que temos por aquí, mira que tal ule. Isto é a salsa do guiso. Ai. Ui, que ben ule isto. Pode probarse, que ten cuidado, non te queimes. Eso sí. Non probo que isto estaba moi quente. Non vai a ser que despois non poda catar o polvo. Pero simplemente comentarche o truquiño. Sabes como queda a salsa cando faz un guiso así ben brillante, ben con sabor a carne? O truco está en colar a salsa. Cando facemos un guiso, temos o costume de triturar toda a salsa. Sí. O ideal é, na medida do posible, colalo sen triturar as verduras. Se cola, se reduces, queda xa salsa como con moito máis zume de carne, sabes? Como máis concentrado, máis sabroso. Mira, xa temos aquí un lingotiño, ves que xa vai collendo color. E agora que se fai, solamente botarlle a salsa do guiso. Cando fixamos o guiso, queda unha salsiña. Así, isto é o que se chama glasear. Ui, eso está aí saltando. Pasa. Por certo, non vou dicir aos nosos concursantes, agarda Taqui, que quedan 2 minutos e medio. Hai que ir espabilando un pouco cos polvos, eh? Hai que sacalo antes dos 35 minutos, quedan 2 minutos. Así que, atentos, collede os pinchos, que xa vostedes aí. A ver, que me dicías, Taqui, que tiña eu que estar aquí pendente dos nosos concursantes? Que isto é o que se chama glasear. Ah, glasear, non? Estabas facendo aí cando, na tixola. Cando vas poñendo cachiño de carne, lle vas botando así un poquinho de salsa por riba, despois de douralo, sabes? Ai, que boa pinta. A mí así queda como brillante lacado, sabes? A comida con salsa. A mí a comida con salsa encanta despois. Home, anda, xa un pouco de salsiña e alegría, non? Faltaba aquí un cacho de pan para despois mollar. Nada, bueno, pero o pan consigue, sí. Pero por aí pulpo tamén tendrá que haber pan. Sí, por aí detrás temos pan, seguro. Vale, e despois que facemos? Nada, temos todo. As ceboliñas aquí dourando un pouco. Ai, o mel e o queixo, claro. Claro, as ceboliñas, botámoslle un chisquiño de mel, hai que baixar sempre un pouco o lume, porque senón facemos a mesma que antes. Un poquinho de mel. Así caramelízanse un poquinho, sabes? Xa están cocidas, eh? Simplemente saltealas. Queda minuto e medio, compañeiros. E así, e vamos a botar tamén outro pouco deste jugo. A salsiña. A salsiña, porque é o que falamos. Xa teño ganas de velo no plato, iso, Taqui. Pois isto xa prácticamente xa está, eh? Sí, pois sí. Nada, ti non te cortes, eh? Cando queiras. Pois, mira, así, a ver se son capaz de apagar isto, porque as induccións non me levo moi ben con elas, Vale, aí vai pro prato xa. Más ou menos, mira, nada, vamos a poñer o cachiño de costela, tal que así. Ves o tierno que está, que se desfai prácticamente. Sí, iso ten unha pinta. Point. Mira, 14 segundos, veña, 14 segundos... 10, 9... Saco. Aí están saindo xa os polvos. É que aquí estou a todo, estou a Taqui que está sacando a carne. Aquí cos polvos. Tempo! Polvos ás bandexas. Xa están todos fora, non? Moi ben. Teña que estar atenta de que non fagan trampas, Taqui. Claro, non? Que non hai alío. Claro. Pero mira que bonito queda co... Ai, que bonito. Facemos así. Co queixo do cebreiro. Un cordonciño de salsa. O que decías, tío, guisiño. Ai... Este plato gárdamo para min para despois, eh? Agora teño que traballar, pero despois isto... Despois toca, non? Vou xincar eu o dente. Vamos a poñer outra ceboliña. Que ben lle queda o queixo. E outra ceboliña máis, sí, dalle vida, parece que non, verdad? Aí. Vale, home... Fantástico. Faltañe un pouquiño de aroma que che parece unha flor de romero. Cas florinos. Unha flor para ti, pero... E outra flor para min. Taqui, gárdame isto despois, Vale, un aplauso para Taqui, por favor, porque acaba de facer un pedazo de plato cunha pinta exquisita. Non é nada máis que unha costilla de terneira con cebolas, eh?